polos parques, iba de dormir no xo. É todo triste. Un día un neno pediulle xogar. E dixo, vale. Entón, botaron todo o día no parque, no cine, vendo películas impresionantes, que a todos vos gusta. A Portermón gustabanlle todas. Pois, depois o neno foi á escola e dixo, tiene un amigo impresionante, si queredes xogar con el que non é tan malo. Entón, xogaron todos con el, colorín colorado, este conto está rematado. E cuidado cos terremotos, Chao!